O carrete da aboa. Ola, amigos. Para levar a cabo o truco de hoxe, precísase un carrete e dúas cordas, que, como ben podedes ver, o están a atravesar de lado a lado. Pero eu vou conseguir que, por arte de maxia, as dúas cordas se liberen do carrete. En primeiro lugar, tapo con este pano e fágolles un nó por riba ás cordas para que vexades que nisto non hai trampa. Agora, chamo as miñas dúas mans amigas que veñen de fora e mentres elas suxeitan as cordas, eu, coa única forza de convicción das miñas, nas que non levo nada, vou realizar a maxia. Conto 1, 2, 3 e manda truco. Aí tede as cordas íntegras e o carrete que tampouco sufriu ningún dano na miña operación rescate. Como foi que ocorreu? Para facer o truco precisamos un carrete de fío, un pano e dúas cordas. O segredo do truco do carrete da aboa está en atravesalo cunha das cordas deste xeito, deixando que sobresaia un ollal. A outra corda tédela que meter dobrada por el, como está esta, e tirar da primeira que a vai prender, aí a tedes, ata que as dúas queden unidas dentro do carrete sen que se poidan mover nin neste sentido, nin neste outro. Unha vez feito isto, despois de tapar o carrete co pano, agora imaginariamente porque senón non vería delo truco, facedeslle un nó ás cordas collendo dous cabos calquera e, debaixo do pano, coas mans só vos quedará realizar o seguinte. Sacades esta corda do carrete, soltádela da outra e ao tensalas, as dúas vanse liberar sen atrancos para asombro de todos os vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.